O Señor sexa convosco. Lectura do final do Santo Evanxeo segundo Mateo. Naquel tempo, os 11 discípulos foron a Galilea, ao monte onde Xesús os citara. Vendo a Xesús, prostráronse perante el, aunque algúns dubidaban. Entón acercouse Xesús e díxolles: Déuseme todo o poder no ceo e máis na terra. Ide, pois, e facede discípulos meus a todos os povos, bautizándoos no nome do Pai e do Fillo e do Espírito Santo, ensinándolles a gardar canto vos mandei. Asegúrovos que eu estarei sempre convosco ata a fin do mundo. Palabra do Señor. Case vamos a colocar aquí un pequeno trono. Non é porque estea moi cansado de momento, que aínda non fixemos esforzo, pero eu, desde pequeno, sempre me imaginei a ascensión do Señor como elevándose cara a un sitio real, de trono, donde Él estivese sobre todas as cousas. E é así, Él reina sobre a creación, sobre a humanidade, sobre todo o ceo e máis a terra, pero non está aí para sentarse e descansar, que esa é a diferencia donde o mellor pensamos que reina Deus sobre todas as cousas. Eu recordo nun campamento, estábamos así varios reunidos nunha pequena sala, pois que nos mancáramos unhas pequenas feridas desas de xogar e tal, e por ali, e a persoa que estaba ao cargo daquelo iba poñendo as tiritas, o mercromina e todo eso, mirou por reloj, dixo, ás 8, hasta logo, e dixo yo que estaba na porta, aí che quedan. E colleu e marchou. Vos pensades que o Señor fai así cando lle chega o turno de marchar, di, bueno, xa subo ao ceo e aí vos queda a humanidade que se apañe como poida. Non, todo o contrario. Por eso me gustaría compartir a luz desta palabra do Señor algunha idea con ustedes. O primeiro é que o Señor queda. O Señor queda entre nós, porque ten a capacidade de estar sobre todas as cousas, sobre toda a creación, pero acompañándonos. Por eso celebramos estes misterios, porque Ele está aquí no medio de nós. É como se tuvera un pé no ceo e outro na terra, mentras estamos aquí os que formamos o seu corpo da Igrexa. Quere implicarse. E segunda idea que me parece moi importante nestas lecturas é que o Señor busca facer. O mellor gobernante, o mellor organizador da sociedade, tanto sea político como un entrenador de fútbol, como un maestro, como un pai, como unha nai, non é quen resolve el todos os problemas directamente, é quen distribuye a función, o traballo, para que todos poidamos facer, porque iso nos vai a facer medrar tamén a nós, non nos deixa infantilizados, cada un asumindo as nosas responsabilidades. E o Señor desde o ceo, co seu Espírito que nos vai enviar o próximo día en Pentecostés, gustaríalle que na Igrexa fixéramos así, que cada un asumira a súa parteciña e que fóramos todos sumando o noso esforzo á construción do reino, porque o Señor dixo que a volver nas lecturas, pero entonces hasta que volva, rascamos a barriga e xa quedamos descansados ou estamos agobiados, Dios mío, que vai volver a ver como nos encontra. Non, quere que neste mundo que Él nos dou, que tamén nos vayamos aportando toda esa gracia que nos ven del. Somos os seus colaboradores, entonces estamos aquí para eso. E eu diría vos, queridos amigos, e tamén para os da casa, que este trono de alguna maneira, donde a Dios lle gusta reinar, non é nunha silla donde descanse. Gustalle reinar se nós lle facemos ese trono. Por eso todos os nosos esforzos, todos os sufrimentos dos enfermos que nos están vendo, todos os bautizados que o Señor quere que transmitamos, como nos dixo hoxe aquí, ide, bautizade, enseñádelles a gardar todo o que eu vos ensinei. Pois iso é o que fai o trono do Señor. E iso é o que Él lle gusta de reinar no seu povo, donde todos somos irmáns unidos a Él, donde nos chega a gracia a través dese Señor que goberna todas as cousas. Imos yo pedir así na Eucaristía, donde volvemos a agradecer que o Señor queda aquí para axudarnos a esa chamada que tamén temos nós, que reinar con Él no ceo algún día.